Os corpos de María González e Alberto Chávez, os dous galegos falecidos en Sri Lanka, chegarán maña Benres a España. A identificación das pegadas dactilares axudou a xilizar os trámites de repatriación. Está previsto que mañá cheguen a España os corpos dos dous galegos falecidos nos atentados de Sri Lanka. Alberto Chávez, de 31 anos, é natural de Rianxo, e a súa parella María González Vicente, de 32 anos, de Ponte Cesures. Os corpos da parella que morrió o domingo nos terribles atentados registrados en varios hotéis e igresas de Sri Lanka sairán esta mesma noite hacia España. Así o confirmaba o seu embaixador español en Nueva Delhi, José Ramón Barañano. A asilización dos trámites de repatriación foi posible pola rápida confirmación da identidade dos mozos coas súas pegadas dactilares. Os atentados acometidos polo Estado Islámico deixaron un total de 359 mortos e alrededor de 500 feridos. Alberto e María eran unha parella moi coñecida e querida en Ponte de Sures e Rianxo, onde residen as súas familias, dúas vilas que estes días choran a súa pérdida, lamentando o triste final para uns mozos que desfrutaban de uns días de felicidade no mellor da vida. En ambas localidades se sucederon as mostras de dor e solidariedade coas familias, con tres días de loito oficial e bandeiras a media asta. Veciños de ambos municipios guardaron un minuto de silencio por eles e agora agardan a súa chegada para despedilos.